Boa noite. Imos a comezar este pleno ordinario do 26 de febreiro e o primeiro punto da orde do día é a aprobación das actas das sesións anteriores 18 do 12 2024, 12 do 2 2025. Non sei, Eugenia, se tes algo que decir. Jennifer, Julio. Ben, imos pasar a votar a aprobación das actas. Votos a favor de aprobar as actas? 3, 5, 7 votos a favor. Punto número 2. Expediente 112-2025. Cargos públicos, nomeamento ou cesamento. Ben, hai cambios na composición da Corporación Municipal. Hai un escrito presentado 19 de 2 do 25, escrito de entrada presentado por don Julio Díaz, concelleiro do Concello de Muras, documento no que se formalizaba o abandono voluntario do grupo político Partido Popular de Muras, do que formaba parte dende que tomou posesión do cargo de concelleiro 17 de 6 do 23, e, resolvo tomar coñecemento do abandono de don Julio Díaz, do grupo político Partido Popular deste Concello, quedando integrado como concelleiro non adscrito. É o motivo, ten que cambiarse de lugar e ese é o sitio onde se vai ubicar a partir de agora. Segundo, notificar ao grupo do Partido Popular de Muras o abandono de don Julio Díaz do mesmo. E terceiro, que se informe ao concelleiro que pasa a situación de non adscrito a ningún grupo político que siga gozando dos seus dereitos e deberes propios de todo concelleiro. Cuarto, dar conta ao pleno do abandono do grupo político na primeira sesión que se celebre. Ben, o seguinte punto, punto número 3, expediente 92/2025, modificación ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles, IBI. Ben, como xa comentamos na comisión informativa e xa comentamos no pleno extraordinario, onde sí que hai outro punto que era a modificación do ICIO, naquel momento xa vos comentei que quedáranos fora a modificación do IBI para aquelas edificacións. É unha bonificación, é unha exención que existe en moitos concellos, e o que propoñemos é a bonificación do 50% da cuota íntegra do imposto para bens inmobles nos que se tomaran ou se teñan instalados sistemas para o aproveitamento térmico ou eléctrico da enerxía provinte do sol. A aplicación desta bonificación estará condicionada a que as instalacións para a produción de calor inclúan colectores que dispoñan da correspondente homologación pola administración competente. Os demais aspectos sustantivos e formais desta bonificación especificaránse na ordenanza fiscal. O expediente, entendo que tivechedes acceso a él, está informado, e a proposta que se trae a pleno é aprobar a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles coa redacción que a continuación se recolle. A literalidade é para edificacións, como xa dixen antes, que inclúan ou que instalen sistemas para aproveitamento térmico ou eléctrico da enerxía provinte do sol. Ben, Eugenio, non sei se queres comentar algo. Jennifer, Julio. Ben, pasamos á votación. Pasamos á votación da modificación do IBI, tal cual aparece recollida na proposición que se trae a pleno. É dicir, o que se vai engadir sería: terán dereito a unha bonificación de ata o 50% na cota íntegra do imposto para os bens inmobles nos que se instalaron sistemas para o aproveitamento térmico ou eléctrico da enerxía provinte do sol. A aplicación desta bonificación estará condicionada a que as instalacións
para a produción de calor inclúan colectores que dispoñan da correspondente homologación para a administración competente cos seguintes requisitos: que a instalación fora obxecto de comunicación previa ou licenza, que as instalacións para a produción de calor inclúan colectores homologados por a administración competente, e no caso de inmobles suxeitos ao réxime de propiedade horizontal, que realicen unha instalación compartida para suministrar enerxía en todos ou algúns deles. Só poderán beneficiarse da bonificación os inmobles vinculados á instalación. Ben, imos pasar a... Bueno, non sei se queredes comentar algo sobre isto último. Jennifer, Julio. Ben, pasamos a votación para a modificación do IBI. 3 votos a favor, abstencións, 2, 3, 4 abstencións. Ben, na parte resolutiva están as resolucións, son as que traemos hoxe a pleno. Mocións, non hai mocións. Resolucións de alcaldía están á vosa disposición. E, a maiores disto, comentar xa no apartado, antes de pasar a rogos e preguntas. Ben, solicitouse o Plan Único 2025. Solicitouse o Plan Único 2025. E na memoria do plan presentouse un proxecto de actuacións en accesos a vivendas rurais e camiños públicos de Muras, unha adquisición dunha desbrozadora lateral, a que temos en estes momentos a de Chan, ten moito uso e nos recomendaron o seu cambio, e as cantidades que financian estes proxectos son que supoñen estes proxectos son accesos a núcleos de poboación e camiños públicos, son 176.683,40, que 162.010,34 estarían financiados polo Plan Único e 14.673,10 serían a cargo do Concello. O custe da desbrozadora sería entre 13.766,50, que estaría financiado polo Plan Único. Incluímos programa de axuda no SAF 2025, que o financiamento serán 15.997,44. O SAF financiase unha parte o Concello, unha parte a Xunta de Galicia. Temos outra parte que se inclúe no Plan Único e hai outra parte que os usuarios do servizo, en función das súas rentas, tamén teñen que pagar. Hai un programa de reforzo de emprego en Muras, 3 peóns forestais contemplanse para contratación de 12 meses e que teñen un coste de 71.135,70 euros. E, por último, dentro de actividades culturais, adicaránse 25.107,88 euros que irían para a romaxe. Por todo o anterior, o importe total do Plan Único de Cooperación cos Concellos 2025 para o Concello de Muras ascende a cantidade de 302.690,96 euros. A Diputación aporta 288.017,86 e o Concello 14.673,10 euros. Dentro do programa de vías e obras, inclúese, o que está contemplado é a mellora da estrada de acceso ao Navallo de Arriba, mellora da estrada de acceso ás Penas, mellora dos accesos e da esplanada perimetral da antiga Escola do Viveiró, mellora da estrada de acceso aos Rebordelos e instalación dun paso canadiense, mellora da estrada de acceso aos Carreiros, os Pereiros, mellora da estrada de accesos a Sabucedo en Irixoa e acondicionamento de camiño que continúa dirección a Pereira, mellora da estrada de acceso ao Traveseal, o Xuncal, mellora da drenaxe da estrada en Ocoto, na Xestosa, mellora da estrada de acceso a Furco, na Xestosa,
Paso Canadiense no Aborbó, Curral en Musdradas e barreira de seguridade na estrada a Perros. Bueno, isto é o que contempla o plan único que se presentou este ano, fai pouco que acabamos de presentar. A maiores diso, tamén temos o Fondo de Compensación Medioambiental en riba da mesa e aínda non está presentado, pero a intención é, bueno, visto que as traídas de augas estaban rematadas, bueno, coa forte inversión que estivemos facendo en anos anteriores con cargo ao Fondo de Compensación Medioambiental, temos luz pública en todas as parroquias, hai casos puntuais que hai un pequeno proxecto para esta mellora, pero visto que os temas de suministro de auga, luz pública, bueno, distintas actuacións que fomos facendo, tiñamos unha carencia, e creo que bueno, con isto vaise a subsanar. Temos un proxecto de aglomerado, xa que o Fondo de Compensación contempla esta posibilidade naqueles accesos á rede Natura. O aglomerado sería na balsa dende o campo hasta o límite co concello de Abadín, pasando a Guillal, Ferreiros, no Viveiró, dende a Estrada da Diputación hasta a Fonte, bueno, esa comunicación de Estrada da Diputación a Estrada da Diputación, pero pasando pola Fonte e o acceso a Forcós e o Curro, o acceso a Coruxos e en Silán, dende a Escola de Silán ata o Vilariño. Estas vías son aproximadamente 8 kilómetros de aglomerado, que supoñen 418.013,34 euros, que van ir con cargo ao Fondo de Compensación Medioambiental 2025. Vai ir outro proxecto de mellora de eficiencia enerxética no Colexio de Muras e na Escola do Viveiró, que supón, é dicir, no Colexio de Muras hai un cuadro que está dende a orixe da propia construción de edificación, é un cuadro obsoleto, o que nos dicen os técnicos que hai que cambiálo, vanse a cambiar as luminarias e, bueno, facer melloras que van a repercutir nesa eficiencia enerxética, e o mesmo acontece na Escola do Viveiró, vanse a cambiar as luminarias, bueno, para que repercuta no recibo que paga o Concello, que o recibo se vexa reducido. Ben, esa actuación son 21.522,70 euros. Un terceiro punto, esa mellora de eficiencia enerxética alumeado exterior. Hai varios lugares que nos teñen solicitado farola, esos son 14.342,09 euros. Hai unha reforma orientada á eficiencia enerxética no interior da Escola de Silán, serían 17.455,49 euros, e nos queda aí un sobrante de 34.717,31 euros que vamos a orientar a adquisición. Bueno, temos falado cunha empresa aquí do Concello dunhas vallas plásticas, sempre temos que estar solicitando outros concellos, bueno, e nos garantizan que esas vallas nos van a servir para o que nos as usamos, non? Para a Feira do Poltro, por exemplo, para que a xente non se meta na pista onde andan os cabalos, bueno, para distintas cuestións, e a metade deste orzamento iría a estas vallas, e a outra metade, no seu momento, adquiríronse 25 mesas de madeira que se usan para as distintas comidas, bueno, para distintos eventos que temos aquí, e adquiriríamos, bueno, hai algún dos eventos que tivemos que facer solicitud a maiores de mesas porque non nos chegaban, bueno, imos a complementar con adquisición de mesas e sillas estos restos. Isto sería o que temos en previsión, bueno, os proxectos de aglomerado de vías, que é o máis grande,
xa están as autorizacións solicitadas, creo que xa as temos casi todas, e o resto creo que non necesitamos non necesitamos autorizacións, creo que na da instalación de farolas sí, pero bueno, están de camiño e esperemos que para poder solicitar a subvención que os teñamos todos aquí. Ben, a maiores disto, tamén está aberta a convocatoria do AGADER, que son arranxo de accesos a explotacións gandeiras, a parcelas agrícolas, e hai dúas actuacións previstas. Unha é o acceso a Fragarrara e a outra é a estrada que vai dende Bustate ao Alto, que tamén se vai arranxar. Estes son os proxectos que están presentados, que se van a presentar, temos prazo hasta venres, no AGADER do ano 2025. Ben, estes son os proxectos grandes que temos, e a maiores, dar conta de que se publicaron as axudas a estudiantes, que trouxemos aquí varias veces a pleno, pero, bueno, o pleno considerou que non sairán adiante e, bueno, aprobáronse por decreto da alcaldía as bases reguladoras da convocatoria para a concesión de axudas a estudiantes do Concello de Muras para os cursos 23-24 e 24-25, publicadas o 14 de febreiro, hai 20 días naturais para a súa solicitude e remata o prazo o 6 de marzo. Este ano, pódense solicitar con carácter retroactivo e a valoración que fixo o equipo de goberno, as cuantías, segundo ciclo de educación infantil, 50 euros por curso escolar, educación primaria, que iría de primeiro a sexto, 50 euros por curso escolar, educación secundaria obligatoria, 200 euros por curso escolar, bacharelato, 200 euros por curso escolar, alumnado matriculado en centros de educación especial ou unidades de educación especial ou con unha discapacidade igual ou superior ao 33%, ata 250 euros por cada curso escolar, estudiantes universitarios e de formación profesional, a maior cuantía son 1.000 euros, que isto supón os ingresos non poden ser superiores 3 veces o IPREN, 500 euros entre 3 e 4 veces o IPREN, e 250 euros si se superan 4 veces o IPREN. Para todas as etapas educativas, 100 euros para a conexión a internet por cada curso escolar, para o 24-25 e 23-24, e para estancias de estudio no estranxeiro, 1.000 euros, Erasmus e outro tipo de estancias formativas. Esta cuestión, as axudas de estudiantes, como xa dixen, están publicadas o 6 de marzo, remata o prazo para solicitalas a aquelas persoas que esteñan interesadas. E logo tamén quería dar conta o Concello de Muras celebra dentro dos distintos eventos que temos aquí no Concello, un deles é o Trail das Vestas. Creo, a finais do ano pasado, principios deste ano, recibimos 2 premios en base a boa, recoñécese o traballo feito no Trail das Vestas, e quería dar conta desta cuestión. Un deles recibir, o xurado que forma parte dos premios de Agaxede, consideraron que o Trail das Vestas era unha proba para recoñecer, estamos moi agradecidos. Fomos a recoller o premio a Carballo, isto foi a finais do ano pasado. Ben, e despois tivemos a sorte tamén que, dende a Federación Galega de Atletismo, o ano pasado, o Trail das Vestas foi proba puntuable para o campeonato, foi campeonato galego de maratón, e dentro dos premios da gala que eles que celebran todos os anos, consideraron que tamén éramos merecedores de un premio
por parte da Federación Galega como proba sostible, bueno, boa xestión na proba. E, en principio, bueno, isto era o que tiña para comentarvos. Non sei, Eugenia, xa no apartado de robos e preguntas, se queres comentar algo. Boas noites. Bueno, solo decir unha cousa de robos e preguntas. Acabamos de sacar unha nota de prensa ao Grupo Popular e, bueno, comento aquí un pouco para que o sepa toda a xente, que instamos ao señor alcalde a levar a pleno o pago das facturas a proveedores para favorecer que cobren os autónomos e pequenas empresas que están a ser sen cobrar. Adoptamos esta decisión responsable e consensuada con todo o equipo do Partido Popular de Muras, porque somos sensibles coa situación de autónomos e pequenas empresas que sofren a mala xestión económica do alcalde e o seu goberno. E por iso ofrecemos a nosa abstención para que poidan cobrar polos seus traballos. Pero a partir de agora deberíanos rendir contas de todo o que se vai a facer a toda a corporación, mentras vostede teña minoría, salvo que vostede considere que xa ten a maioría. Nada máis, boas noites. Jenny, non sei se queres falar algo, dicir algo. Sí, eu quería matizar varias cuestións sobre os proxectos que acaba de comentar do plan único e do plan de compensación medioambiental. Vexo que todas as accións que se fan son para a zona da Balsa, Viveiro, bueno, digamos que dende o Concello para a zona dali. Eu creo que o Concello tamén, parte do Concello tamén é Carelle, Casateita, os Carballás, e toda esa zona que vexo que non hai ningunha actuación hacia ese lado. Tamén decir sobre as axudas de estudiantes, en ningún momento se negou a súa aprobación. Na última reunión que se tuvo desde o Partido Socialista co Goberno, instouselle a que cambiara as bases e que subira esas axudas. Vostede non o veo así e apróbaias por decreto. Xoga outra vez coa opinión dos veciños e co hándicap de que nosotros non aprobamos as cousas e que estemos bloqueadas. Se as aproba agora por decreto, tamén as puido haber aprobado o ano pasado. Non vexo xustas as bases e vou explicar o porqué. Hai xente que está empadronada en Muras que non vive en Muras e que se beneficia desas axudas. E outros veciños que si están empadronados en Muras que por cuestións de conciliación ou por cuestións de necesidades específicas dos nenos non poden traer os nenos aquí ao colexio e non son beneficiarios desas axudas. Por eso se lle ofreceu cambiar as bases. Con respecto ao plan de compensación medioambiental, adquireuse no seu momento un coche para o Concello. Hai varias facturas de reparación dun coche da Pickup, creo recordar, que van en dúas reparacións uns 15.000 euros metidos nesa Pickup. Igual que se mete nun coche para uso do Concello, tamén se debería utilizar para cambiar un vehículo que, polo visto, e polo que se ven nas facturas, non ten máis por onde coller. Despois, con respecto aos decretos da alcaldía, quero matizar que hai algún que me chama a atención, como pode ser un decreto que hai no que se firma unha colaboración con unha asociación que é a Adega, na que se lle paga un importe de 1.790 euros para facer uns cursos ou unha concienciación dos veciños para a limpeza dos ríos, polo que puiden ver no decreto. Chama a atención que nos queira concienciar aos veciños de Muras a través de cursos de formación cando se lle pediu en varias ocasións que retirara o banco do río que tirou o coche cando tuvo o accidente, que tirou a cadea, pois no río sigue o banco, e instouselle varias veces a que o sacara. Entón, chama a atención eso. Tamén me chama a atención que volvemos a colaborar co Club de BTT de San Simón de Vilalba. Non sei se este ano pasa por Muras a
a carreira. O ano pasado colaborouse con eles e nin por o Concello de Muras pasou. Este ano volves a colaborar con 1.200 euros, entón estaría ben que unha vez que se colabora, pois que tamén pase polo Concello, como facía en anteriores edicións. E despois tamén vexo outro decreto de alcaldía no que se firma unha colaboración coa Deputación para a instalación de 10 pasos canadienses por importe de 49.000 euros. Está ben que se firme este tipo de acordos ca Deputación, pero tamén estaría ben que, igual que pide pasos canadienses para os animais e para os gandeiros que teñen gado nas súas explotacións, que pida tamén arranxar as estradas da Diputación, porque dan bastante pena. Acórdese, ademais da zona da Balsa de Xilán, que está ben que se arreglen, que pa a zona de Casateita e pa a zona da Carballosa tamén hai carreteras da Diputación para reparar. Pouco máis que añadir. Simplemente, tamén decir que o domingo pasado houve unha comida, unha xuntanza dunha asociación no local social, non había calefacción, non funcionaba. Este sábado vaise celebrar o Carnaval, pois era ben que polo menos os nenos, xa que mira tanto por eles, que teñan calefacción, porque o domingo pasado non se paraba ali, gracias a Seira Mar, que nos trouxo estufas de butano para poder realizar a xuntanza. Tamén dicir que xa que vai axudas a estudiantes, que tamén vai poñer mesas e vai pedir no plan de compensación e no plan único mesas e sillas para as actividades do Concello, tamén estaría ben que aos nenos, estes que fan actividades no Concello pagadas polos pais no local do médico, que igual que se lle fai o Carnaval, tamén se lles poña unha pizarra ou unha papelera, porque hai 7 nenos que están facendo ali actividades extraescolares, e temos unhas sillas que se sacaron do cole porque se lles cambiaron polo vellas que iban, leváronselles pa ali e levamos desde outubro sin pizarra, sin papeleira, e a calefacción empezou a funcionar creo que este último mes. Houve que poñer calefactores. Entonces, simplemente, pois, que teña ben ter estas cousas en consideración, se o estimo oportuno. Ben, bueno, Julio, perdón. Sí, hola. Boas noites. Unhas cuestións simplemente. Creo que xa se falou aquí nalgúna ocasión, pero estes días, falando con veciños da Xestosa, trasladanme as súas queixas polo estado da estrada que vai dende o cruce do Viveiró, pasando polo das Bouzas ata a Capilla do San Antonio, porque, houve saca de madeira recentemente, trasladanme, as súas queixas, porque fixeronse uns arranxos puntuais, había unhas fochancas, botouse un pouco de asfalto, pero volve a estar nas mesmas condicións. Ben, é certo que, pasa moita maquinaria pesada, madeira, moitos camións de madeira, e noutros puntos da estrada, pois hai unhas grietas que cada vez van a máis. Ben é certo que vostedes fixeron unha cousa que está ben feita, agora os madeiristas teñen que depositar unha fianza, pero eses cartos debense empregar dunha forma acorde e que quede ben condicionada a carretera, porque eses parches puntuais son pan para hoxe e fame para mañá. Eu falando con xente dunha empresa que se dedica a eso, pois dicen que o máis recomendable undar esas fochancas e sanear toda a zona, xa que esa estrada estaba en perfectas condicións, é de aglomerado, entonces, non sei se vostede, imagínome que sí, que está ao tanto desa problemática e a ver se lles dá solucións. Despois, outra cuestión, a escola dirixoa, e tamén, quería saber en que punto está o proceso que houve eses actos de vandalismo e ver que medidas se van
se van tomar ao respecto. Fala vostede, non sei se entendín ben ou non, que se vai a comprar unha desbrozadora para o trator. Entonces entendo que agora vai haber dúas desbrozadoras laterais, non? Porque falou vostede, ou entendín mal, que a de chan, que ten moito uso, é que se iba a comprar outra lateral. Bueno, casi empezo polo final. Bueno, respecto da saca de madeira, este Concello ten unha ordenanza para a saca de madeira. Non todos os madeiristas que teñen empresas de madeira fan uso desa ordenanza, nin fan o depósito dos 3.000 euros que hai que facer por usar as vías municipais. O Concello de Muras, creo que temos iniciado, pois non sei exactamente agora, pero temos varios expedientes con denuncias a respecto de madeiristas que fan uso das carreteras municipais sin facer uso, sin depositar a solicitar o uso das vías municipais, nin facer uso, nin facer depósito da fianza. Entón, na xestosa estuvo quitando madeira, e creo que unha desas empresas que sacou na madeira na xestosa está denunciada. Entón, bueno, os procedementos son os que son. Eu non os establezco, bien, veremos o que di a empresa cando cheguemos á conclusión dese procedemento sancionador e veremos como se resolva. Evidentemente, eu subín hoxe pola estrada do Cauce da Xestosa, hai ali distintas zonas onde se fixeron actuacións, que o que me consta a min é que ali se vai a enviar unha empresa para volver a deixar aquilo en condicións adecuadas. Non nos podemos enganar, é certo todo o que diste, Julio, pero bueno, o Concello de Muras, duns anos para aquí, ten un número de plantacións que casi, bueno, en algunhas zonas son equivalentes á produción gandeira. A madeira hai que sacala por algún sitio e hai outra cuestión, que as estradas municipais, a maioría non están preparadas, nin o Firne, nin a propia estrada, para camións de gran tonelaxe, de que accedan camións de gran tonelaxe. Bueno, Paco me falaba no seu momento que ali en Perros tamén hai outra empresa que sí que ten feita a solicitude, bueno, non en Perros, en Freán, estuveron facendo uso da vía. Bueno, podemos, isto vai para todos, podemos facer as modificacións que consideremos na ordenanza e podemos poñer unha fianza moito máis alta, pero entonces, bueno, a xente que teña as plantacións, cando lle vai a un madeirista, lle vai a dicir, moi ben, eu che pago, pero aquí neste Concello temos que facer este depósito desta fianza. E ten estos costes a maiores engadidos. Entonces, eu creo que tamén temos que buscar un equilibrio. Respecto á Escola de Irixoa, bueno, a Escola de Irixoa, supoño que a maioría da xente xa o sabe, foi un proxecto que se fixo unha rehabilitación para o Fondo de Compensación Medioambiental e 15 días despois de facer ese proxecto, pois uns vándalos decidiron arrancar as fiestras, romper cristais, bueno, fixeron unha actuación que, bueno, que é bastante triste porque era un local que queríamos usar para fins sociais. Deuse parte ao seguro e máis presentouse denuncia na Garda Civil. Eu falei esta semana coa Garda Civil e o que me trasladan é que están encamiñados a respecto disto, pero como se trata de aluminio en moita cantidade, bueno, pois están todavía con pesquisas. Ao mesmo tempo, cando foi esta cuestión, porque é algo recurrente, solicitamos unha reunión coa subdelegada do Goberno, para buscar vías, bueno, o número de asentes da Garda Civil que temos aquí no Concello son 3, teñen un gran territorio para cubrir en ocasións, creo que só hai unha patrulla para toda a zona da comarca da Terra Chá e, bueno,
ante isto, solicitei a reunión ca subdelegación do Goberno e, bueno, unha das cuestións que valorábamos era, nalgúnas estradas municipais, instalar cámaras de lectura de matrículas, non cámaras de vixiancia de persoas, sino lectores de matrícula para comprobar, bueno, a xente que pode ir á escola de Irixoa, que pode vir, bueno, días atrás asaltaran o súper, creo que esa xente xa está detida polo que me trasladan, e, bueno, esa era unha das opcións que estábamos barallando, que estamos en comunicación ca subdelegación do Goberno para buscar solucións a isto. Estamos nun concello rural con moi pouca poboación moi dispersa e, bueno, que facilita este tipo de cousas. Entón, bueno, esta é a información que podo dar hasta este momento, non? Estamos falando ca subdelegación de Goberno vendo que opcións temos para que este tipo de cuestións non acontezan con tanta facilidade. Ben, Jenny falaba das bases de estudiantes. Bueno, eu, primeiramente, creo que é importante aclarar. As bases de estudiantes se poden aprobar a estas alturas con decreto de alcaldía porque estamos a principios de ano. O ano pasado, cando se levaron as bases de estudiantes, cando se trouxeron a pleno, creo que era no mes de agosto, estábamos na segunda fase no segundo semestre do ano e non había partida económica para poder aprobar as bases. Por iso se trae a pleno. É unha decisión que corresponde ao pleno e naquel momento o pleno dixo que non se aprobaran as bases de estudiantes. Buscando unha solución a isto, e, bueno, coa axuda de intervención, o equipo de goberno, bueno, vimos que esta era a mellor opción, vendo o bloqueo ao que intentan someternos parte da corporación, decidimos que os nenos e as nenas de Muras tiñan dereito a unha axuda de estudiantes como vimos facendo dende o ano 16. E iso foi o que levou a que se aprobaran estas bases, que son as mismas que utilizamos nos distintos anos cando foron aprobadas, son as mesmas bases. As bases non sufriron ninguna modificación, creo, non, Paula? Estuvemos revisando, non sufriron ninguna modificación. Os anos de convocatoria é cando sufren, bueno, o ano é o que se cambia, o resto a base é a mesma. O dito, hasta o 6 de marzo, as familias que teñan nenos en idade escolar poden solicitar as axudas de estudiantes. Respecto ao Fondo de Compensación Medioambiental, ben, fala ou dis que aquí se fan actuacións nunha parte do Concello, noutra non. Eu creo que nos, dende que eu son alcalde, e estou aquí, o ano pasado se fixo unha actuación en Carelle, co depósito de auga. Había unha problemática nesa zona que non hai auga, se fixo unha inversión na traída de auga en Carelle e agora o problema de auga, entendo, está solventado. Bien, nos, desde que son alcalde, e agora con este novo equipo de goberno, sempre estivemos abertos a que trouxeran propostas para presentar no Fondo de Compensación Medioambiental. Jennifer está desde este mandato, pero Eugenia, ti sabes que eu che puxen aquí en riba da mesa moitísimas veces. Mira, se tedes un proxecto que queirades presentar, traédeo o metemos no Fondo de Compensación, sempre que encaixe. Metémolo no Fondo de Compensación Medioambiental e o presentamos. Eu nunca tiven en riba da mesa ningún proxecto que podamos presentar a esta convocatoria. A maiores diso, bueno, fala do tema da PICAP. Sí, a PICAP comprouse con cargo ao Fondo de Compensación Medioambiental no ano. Estou resumindo as distintas cuestións que foi sacando, non quero contestar cousa por cousa. A PICAP foi mercada con cargo ao Fondo de Compensación Medioambiental, eran uns restos que sobraban do Fondo de Compensación Medioambiental, se adquiriu a PICAP, era un vehículo de segunda man, e rompeulle o motor.
Entonces, valorando o Concello de Muras para acceder a camiños, a distintos espacios, o máis apto é contar cunha pick-up. E valoramos que facer, mercar outra pick-up ou arranxar a que tiñamos buscando un motor de segunda man, e foi o que se fixo, se buscou un motor de segunda man, e se lle puxo un motor de segunda man que ben garantizado, eu non entendo da mecánica, pero tamén me fío do que me din os técnicos e do que me di a xente da brigada. Foi o que se fixo e distintas facturas que tería, bueno, serían cuestións que tería o vehículo. E logo me falou tamén aquí de Adega, formación. Ben, Adega fíxonos unha proposta aquí para a formación no cole, para os nenos e nenas do colexio, e consideramos, bueno, valorou o equipo de goberno que era unha formación apta para os nenos e que encaixaba na nosa visión que temos do que debe ser a formación nun colexio. Entón, fíxose ese contrato menor, que son, creo que 1.700 euros, por tres, unha formación en reciclaxe, creo que xa a tiveron, logo unha visita guiada para os nenos, as nenas, e quen esteña interesada para coñecer a bioloxía, as distintas especies que hai ao redor do río, e despois a maiores tamén se comprometeron a vir outro día e facer unha limpeza de río, no río que nos consideremos que está, que ten plástico, que ten restos e tal, a traballar en ese sentido. Fala da BTT San Simón de Vilalba. Non sei que dicirlle, o ano pasado, sí, é certo, o Concello de Muras, pero eso creo que se dixo aquí, deu unha axuda, porque dentro do que traballa o equipo de goberno, que a marca Muras, un dos nosos produtos que entendemos que debemos promocionar está o mel. Entón, como todos os anos, isto xa queda dun ano para outro. O Concello de Vilalba, o Concello de Xermade e o Concello de Muras, co Club Ciclista Vilalba, dende o primeiro ano que quixeron traer a BTT San Simón da Costa aquí ao Concello de Muras, era si queremos aportar algo para axudar a facer a proba. E o ano pasado, non sei se foi por un despiste ou polo que foi, nos trasladaron que dentro do, non sei se o track, o mapa da carreira non incluirán a Muras. E entenderá que, somos xente comprensible, me parece unha explicación razonada, xa se enviara esa solicitude, a solicitude de autorización da proba á Xunta, e lles dixemos que íbamos a colaborar igual con eles. O Concello de Muras aporta un tarro de mel de 250 mililitros. E este ano, pois o mismo, este ano veñen a Muras. Pero, tampouco creo que debamos facer disto nada que se saia. É dicir, o Club Ciclista Vilalba sempre fai promoción do Concello de Muras. O ano pasado viñeran ao colexio a facer unha proba de educación vial, creo que viñeron unha mañán, trouxeron bicicletas, viñeron varios membros do Club Ciclista Vilalba, entón, eu creo que este ano comprometeronse a facelo. Eles están abertos a calquera actuación que nos consideremos que pode encaixar aquí no Concello a facela. Entón, creo que está suficientemente explicado. Respecto ao decreto de Deputación de Lugo, pasos canadienses, non sei se que duda tiña aquí co tema dos pasos canadienses? Duda ninguna. Do arranxo das estradas de Deputación, é certo. Ben, o Concello, a Deputación de Lugo, a través da área de medio rural, os pasos canadienses, temos moitos camiños pechados no Concello, e, cando se fala cos distintos particulares que teñen as fincas pechadas, pois, o camiño público non pode estar pechado, creo que de todo sabido, e valoran poñer pasos canadienses para permitir o paso. Entón, dende a área de medio rural na Diputación de Lugo, conseguimos, creo que son 10 pasos, 50.000 euros de convenio, e vamos a instalar pasos no Concello. Xa están os lugares elixidos naqueles veciños que solicitaron para o manexo de gando os pasos canadienses. E ao mesmo tempo, claro, as estradas da Diputación están como están. Solicitei unha entrevista co presidente da Diputación, creo que coincidiu cando estaba en Fitur, e entón falei
bueno, ele non tiña ocasión de recibirme, e falei co seu compañeiro tamén, Pablo Rivera. E Pablo Rivera, bueno, comprometeuse a facer unha revisión das vías da Deputación aquí en Muras, algo que está informado, porque falas cos capataces, e os capataces trasladan informes da situación das vías municipais cada certo tempo á Deputación. E eu a Pablo lle trasladei, bueno, que había vías que consideramos que son transversais, Viveiró a Paleira, a Balsa, a Picheira, que, bueno, que lles habría que facer unha actuación. Ben, non está na nosa man facer as actuacións, ou non, se lle trasladou a Pablo Rivera, se non consúltello e xa verá como... Ben, bien. Pois entón... Pero tamén sei que se piden agora mismo como prioridades daquela zona, e eu volvo a insistir que para esta zona tamén hai carreteras, que non quero dicir nin que uns señan prioritarias a outras, pero que as da zona de Casateita e zona da Carballosa era ben que pasaran por ali e que as viran. Eu mesma tamén mandei fotos e tuve en contacto co presidente da Deputación para facerlle chegar esta información. Por iso digo que igual que se piden para os pasos canadienses está ben que se pida para as carreteras tamén. Recollo isto e yo volvo a trasladar, pero bueno, decir, fai un mes que me reunín con él para explicar esta cuestión das vías, pero bueno, é dicir, non estou na Deputación, pero a Deputación de Lugo ten bastantes vías aquí no Concello de Muras, pode empezar por calquera, porque, bueno, creo que todas ellas pode dar un repaso, non? E logo, respecto ao local social, faloume da comida da Tila e da festa de Entroido deste fin de semana. Ben, eu creo que xa saben, no recoñecemento extrajudicial de crédito hai varias facturas de suministro de biomasa que están sin pagar. Bien, a empresa sigue nos suministrando pellets, pero sí que é certo que eu, en concreto, considerei que o local social é un local moi grande, é un local con moita humidade, que íbamos a cortar a calefacción para ali para poder centrarnos na casa do médico e nas actividades que se están facendo ali os luns e venres, que sí que é certo que ao principio de trimestre, xa no ano pasado non había calefacción, creo que eso está correxido, pero así de todo había calefactores para dar calor ali. E, bueno, e aquí creo que non quedou ninguna cousa máis para contestar. Creo, co equipo de goberno, cando fai as actuacións, tamén para aclarar isto, que non facemos diferencias, Fondo de Compensación Medioambiental, onde consideramos que son necesarias facer as actuacións, as facemos, as vías que aparecen aquí no proxecto, a Balsa, Escola de Silán, Vilariño de Silán, Coruxos, a da Estrada da Deputación no Viveiró, entendo que son vías transversais que teñen moito uso e que está usando a xente, evidentemente, dentro do listado do inventario de vías que ten un concello, hai vías que se usan máis, hai outras que se usan menos, e a valoración que facemos é que estas vías teñen moito uso. E logo, agora, vou acabar con Eugenia polo tema do recoñecemento extrajudicial de crédito respecto ao ano 2024. Bueno, agradezcolle que antes de falar comigo saque en prensa e despois veña aquí a decirmo. É importante isto, porque non iba, é dicir, porque o di vostede, por si non, eu a verdade é que non me iba a dar por aludido. Respecto ao recoñecemento extrajudicial de crédito, que é unha ferramenta que funciona en todas as administracións, creo que isto, vamos, se miramos os vídeos dos distintos plenos que temos aquí no Concello, bueno, é unha ferramenta que xa digo que se utiliza en todos os concellos. E facturas que quedan a finais de ano, partidas que se esgotan, bueno, se levan a recoñecemento extrajudicial de crédito. O ano pasado o Concello de Muras tiña 1.069.000 euros de remanente, e con cargo a ese remanente se pagan as facturas. Non é unha decisión que competa a alcaldía ou equipo de goberno, sino que ten que ser o pleno quen autorice. Pero, bueno, eu creo que aquí está moi ben que vostede traiga todo isto. Eu creo que aquí hai que matizar. Primeiro, eu alégrome moitísimo polo seu cambio de opinión. Isto demostra, primeiro,
que as empresas estiveron sufrindo a tardanza no pago de facturas de maneira innecesaria, porque isto xa o podemos ter resolto o 24 de abril do 2024, porque foi o primeiro día, logo de ter feita a liquidación, que se trouxeron as facturas a recoñecemento extrajudicial de crédito. Nese pleno, votouse en contra. O 13 de maio do 24, o mesmo. Era un pleno extraordinario para a celebración das eleccións ao Parlamento Europeo, volveronse a traer as facturas, votouse en contra. O 26 de xuño do 2024, que era un pleno ordinario, trouxeronse as facturas a pleno e votouse en contra. Era para un recoñecemento de 259.349,87 euros. Votación, 3 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, en contra, 3 votos do PP e un voto do Grupo Mixto. Por 3 votos a favor e 4 votos en contra, a proposta non funciona. Ben, e por último, o 30 de outubro de 2024, volveuse a traer a pleno o recoñecemento extrajudicial de crédito, 259.349,87 euros. Votación, foi a votación onde Cristina renunciaba ao escaño, 2 votos a favor do Bloque, 3 votos en contra do PP e un voto en contra do integrante do Grupo Mixto. En consecuencia, por 2 votos a favor e 4 en contra, o Pleno da Corporación acorda que non prospere a aprobación deste recoñecemento extrajudicial. Ben, eu creo que aquí, fora de todo isto, aquí hai varias cousas que tamén debemos aclarar para os veciños. Primeiro, o PP ten medo de que se visualice o problema interno que ten, non? É dicir, hai distintas opinións dentro do Partido Popular onde hai ou había membros que sí que tiñan certa empatía e vían que isto era algo que non tiña sentido, e había outra xente que lle era indiferente e, bueno, venga pa'lante como Alicante. Isto por un lado. Logo, eu creo que hai outra cuestión a maiores. A partir do momento en que dúas empresas presentan 2 contenciosos administrativos, unha por unha cantidade reclamándonos que a parte está no correcto, a parte que non se pagou en plazo no Fondo de Compensación Medioambiental 80.000 euros, bueno, aquí xa estamos falando de palabras maiores, porque o Concello, como xa dixen no seu momento, e mentre eu sexa alcalde, vai a reclamar a aquelas persoas que teñan responsabilidade. Creo que xa a vista por unha desas facturas xa tivo lugar, bueno, por reclamarlle os intereses e as costas procesais a aquelas persoas que en pleno estiveron votando, como se recolle en acta, nun pleno sí, noutro tamén, que non se pagaran as facturas. Bueno, eu creo que os concelleiros están sometidos á responsabilidade e a veces, cando se ven aquí ao pleno dunha corporación ou se representan os veciños, hai que pensar o que se di e reflexionar sobre as accións que facemos. Por certo, na nota de prensa que saca hoxe, fala de que o alcalde contrata a dedo. Mire, para facer ese tipo de afirmacións hai unha sentenza xudicial do ano 22, onde ya vou a ler tamén para que mida cando fale. 25 de outubro do ano 22, que viu este Concello de Muras, sección segunda da Audiencia Provincial de Lugo. Durante los años 2012 a 2015, el que fue alcalde en el Concello de Muras, Lugo, siguiendo
con pleno conocimiento de actuar al margen del ordenamiento jurídico y voluntad de hacerlo, sabedor de que ocasionaba un resultado materialmente injusto con su actuación. A lo largo de esos años vino suscribiendo con distintas personas contratos laborales de carácter temporal, prescindiendo total y absolutamente de cualquier tipo de procedimiento que garantizase los principios constitucionales de igualdad, mérito y capacidad para el acceso a la función pública, sin publicidad de las bases y convocatoria de un procedimiento inexistente y sin que la contratación fuese realizada por un órgano colegiado, imparcial e independiente sin su intervención, sino precisamente por él mismo, según su libérrimo criterio. Siguiendo este método, el acusado realizó la contratación de las siguientes personas. En el año 2013, las mismas, y además Eugenia Requeijo Chao. Isto é contratación a dedo. Entonces, eu prégolle que cando fale, eso de decir que se contrata a dedo, ten que falar con criterio, porque vostede está facendo acusacións que non son correctas e non están demostradas, porque fala dunha factura a respecto dun inventario que hai un expediente, hai un informe de intervención, hai un contrato e como calquera das outras facturas que temos aquí, estamos na obriga de pagalas. Entón, porque vexo que a veces outro día falou aí de que o Concello debía 700.000 euros nunha noticia de prensa, que lla traía aí tamén para decirlle de onde saca iso, se me pode decir onde van os 700.000 euros ou en que debemos o Concello de Muras, 700.000 euros. Bien, as facturas se van a traer segundo teña a liquidación feita, temos cita coa empresa que nos supervisa a liquidación, o 11 de marzo, a partir do 11 de marzo se traerá a pleno e vostedes fagan o que consideren que debe facer. O que é evidente que, cos seus problemas internos, eu alégrome, porque ao final iso fai que cambie, ou que vaya a cambiar, entendo, polo que di vostede, a situación dentro do Concello, e, se pagarán as facturas, as do ano pasado, e tamén traeremos as deste ano, porque este ano tamén hai un pequeno recoñecemento extrajudicial de crédito. Sí. Quería falar. Empezo xa que falaste do Fondo de Compensación Ambiental, e refiriste sempre a min, que non entreguei proxectos. Estás equivocado. Entregueichos nun papel, un listado de proxectos, no verán pasado, donde ibades a estudiar se se podía poñer algún deses proxectos neste Fondo de Compensación Ambiental deste ano 25. Non me volveches a chamar, desde agosto do ano pasado, non tuve ninguna reunión con vos, e foi de outros temas. Entón, non digas que non che entregamos proxectos, que non che poñemos cousas encima da mesa, si tú recolles os papeles e non volves a chamar, nin a mirar o que che pedimos. Si, que nos requerías, si, que queres que che fagamos os proxectos, porque che temos que entregar o proxecto desarrollado. Creo que non. Como podemos che dar ideas, podemos nos sentar, mirar os proxectos, e se teño que moverme, conseguir un proxecto, faigo. Pero sin que tú, como alcalde, me digas que proxecto se pode realizar, non me vou poñer a facer proxectos das 9 ou 10 cousas que che puxe no listado. Despois do tema... Perdona, Eugenia, tes o listado dos proxectos? Entregueicho en... Sí. Quedaches con unha copia? Son parte dos proxectos, sí. Quedaches con unha copia? Eu creo que é bo que traigas aquí os proxectos que ti... O listado. Non, é que a ti creo que che hai que entregar todo por rexistro, porque en persona é imposible. Eugenia, non, Eugenia non. Trae o listado e podemos explicar ya a xente que tipos de proxectos... Está no programa electoral do Partido Popular. Parte dos proxectos que van aí nese programa, pois é traer ou buscar unha nova traída de auga para a zona de Carelle, por toda esa zona, facer un sendeiro por aí contra o río Eume que siga esa ponte de madeira contra eses carballos e castaños que hai centenarios, e todo, hasta a Casa Teita, se se poidera realizar. Pois creo que hai proxectos que creo que non son tampouco dunha gran cantidad de diñeiro, do listado que che din, algún podías ofrecer
pero non. Bueno, Nin eso. E pois diga, tú non digas que non chos entregamos, que sí que chos entregamos. Sí, eu non digo que non me entregárades, pero eu o que che digo é que no próximo pleno traigas o listado e falamos aquí públicamente sobre os Non, pondrás peros a todo, porque hai peros para todo, pero non te sentes nunca a dialogar con nosotros, eso é o teu. E despois do outro tema das facturas, non faigo por ti, faigo polos autónomos e empresarios que estuveron chamándome, falando comigo, e chegamos a un consenso os compañeiros actuais do grupo municipal. Entón, eu non son a que decidimos todos en conxunto e decidimos que polo beneficio de toda esa xente que está sin cobrar, damos o paso de absternos, non de estar a teu favor, de absternos para que esa xente cobre. E depois do Fondo de Compensación Ambiental traereino para o próximo pleno e a ver que excusas pos. A última palabra, pero sí. Nada, dice que non lle presentamos proxectos, eu quero recordar nun pleno que lle enumerei varias propostas para o plan de compensación e plan único non do ano pasado, senón do anterior. É difícil traerlle propostas cando ni siquiera escoita cando se fala nas reunións, porque acabo de decirlle que cando falamos por última vez das axudas de estudiantes, fixos a proposta de cambiar as bases e de subilas, fixos a proposta de outra vez darlle as axudas ás asociacións, e vostedes, se non se vota o que vostede quere ou se non se lle di as súas propostas que sí, non as ten en conta, señor Requeijo. O sea, aquí é o seu sí ou donde non facemos propostas. É cando vostede quere, porque no primeiro ano de mandato bloqueábamos o pago da luz desde a oposición, mandou cartas hasta os veciños. O pago da luz nunca nos opuxemos a él, nunca. Sacouno. Aprobado. Agora, as axudas de estudiantes, claro, vostede xoga cos tempos. En agosto non podemos sacalo, pero que quen lle quitou o ano pasado, en xaneiro e en febreiro, de presentar as axudas de estudiantes, e sempre vai con retraso en todos os proxectos. Saca este ano, as de hai 2 anos e máis as deste ano. Por qué? Porque parece ser que o ano pasado a oposición o tiña bloqueado. Non, mentira. Con tema do respeto das facturas, outro tanto do mismo. Nestes decretos volven a vir facturas aprobadas por decreto no que vostede sigue levantando o reparo que pon intervención e secretaría para o pago das facturas. Entonces, que amenaza con pedirnos os intereses ás persoas que votamos que non? Os concelleiros temos libertad para decidir o que votamos, como ben vostede di. O voto do PP, o sea, do PP foi agora absterse. O voto do PSOE no seu momento foi en contra porque nos basamos nos criterios e nos informes que se fan desde Secretaría de Intervención. Comentouselle en varias reunións que había facturas que non estaban suxeitas a unha... que non estaban feitas pola vía que se debía facer, que por eso é o que pon o informe, que algunhas podían ser subvencións encubertas ou que tiñan que estar feitos os traballos por medio de licitacións. Creo que recordar que algo así poñía o informe. Entón, non diga que aquí vimos votar en contra para perxudicar os proveedores do Concello cando é vostede o que xoga con estas cousas. Ben, algo máis? Non, simplemente decir que se xoga cos tempos non bote a culpa a oposición. E tamén quero decir, que se me olvidaba antes, que ánimo a AMPA e sorte, porque sabedes que non vai haber problema, entonces gustaríame, porque como hai un decreto no que se firma un poder a un abogado para o contencioso ca AMPA, quero darlles o meu apoio, saben que o teñen, e que ánimo, porque igual que se xoga ca hipocresía noutros aspectos, neste tamén se está xogando con moita hipocresía, cando se está dicindo que se mira polos nenos de Muras, cando se está facendo o que se está facendo ca AMPA. Entón, ánimo e sorte. Ben, veixo que... Sí. A ver, Julio, perdón. O último turno, teñen un uso da palabra, pero non vamos a estar aquí repetíndonos, creo que se o dixen varias veces, hai un orden. Fale no seu turno, fale o que considere.
E Julio, non sei se che unha Sí. palabra antes, falas o que Nada, consideras e unha acabamos. puntualización moi breve. Insinúa vostede que as discrepancias que existen no partido que eu era concelleiro é polo tema das facturas. Son opinións súas. Así que, señor alcalde, vostede barra na súa casa, na miña xa barrerei eu. Nada máis. Sí, non sei se entendeu que eu insinuaba isto, o que si vexo é que aquí antes no Partido Popular había 3 membros e agora movéronse. Entonces está o grupo mixto, o grupo non escritos, o equipo de goberno e o Partido Popular. Entón, ben, Eu movínme, a vostede foise un. A vostede foise un concelleiro. Eu movínme, non me fun. Que eu teño un compromiso cos veciños, xa o dixen aquí, cando empezou a legislatura, toda esta legislatura. A vostede foise un. Así que mire máis para a súa casa, non escupa tanto hacia arriba e mires un pouco máis o ombligo. Nada máis. Digo por alusións, porque Cristina non está aquí. Creo que xa dixo, cando falou aquí, e explicou que se por unha cuestión persoal. E creo que xa está todo dito, e falar de terceiras persoas sin estar presentes, pois, hombre, queda feo. De todos os xeitos, bueno, creo que esta situación pois sí que descoloca un pouco, pero bueno, o que está claro é que este alcalde e este equipo de goberno imos a seguir traballando para eso, non se lexiron e, bueno, o Partido Popular, o grupo dos non escritos, o grupo mixto, toda esta liada que teñen aquí, pois, bueno, cada un saberá o que ten que facer. O que está claro é as axudas de estudiantes, e facendo referencia ao que estaba comentando Jennifer, bueno, as axudas de estudiantes son as mesmas que se aprobaron en sucesivos anos para atrás, a excepción do 23-24, e son as mesmas bases. As axudas da luz, no orzamento municipal, as axudas da luz, hai que aprobalo ano tras ano. Entonces, o equipo de goberno busca a maneira, é un compromiso que temos de aprobar as axudas da luz. É algo que nos demandan os veciños e vostedes veñen aquí ou querían chantaxear o equipo de goberno. Que chantaxeamos, fala de proxectos e despois resulta que vostede leva 2 anos sin presentar os presupuestos. Por favor. Creo que xa tuveches o teu turno Sí, de palabra. claro, pero vostede corte e dea o seu meeting agora ao final, porque é o que interesa. Que quede a palabra do señor Requeijo ante todo, porque yo lo valgo. Eu podo entender que isto non che guste, Jenny, pero isto funciona así, e é a corporación municipal e a última palabra a ten o alcalde, non ten a portavoz do grupo mixto. Creo que xa che dou varias veces a palabra, sendo reiterada na túa solicitude de palabra, e non teño ningún convinte, pero fala de unha vez, porque, bueno, eu entendo que senón isto se prolonga e non acabamos nunca, cada un aquí fala do que lle dá a gana, e non ten sentido. Xa te escoitamos, Jenny, creo que fomos respetuosos contigo, entón agradezcoche que non fales por atrás. Eu nunca falo por atrás, ni me río. Claro, é que non... É dicir, estas cuestións, creo que non é o primeiro pleno que cho digo. É dicir, a mí me resulta incómodo que eu esteña falando contigo e te esteñas rindo, esteñas poñendo risas ou esteñas facendo comentarios. A min a súa hipocresía prodúceme risa, sinto moito, e non me interveño máis para que poida irse para Oleiros. Bueno, si quedou contenta, é dicir, vostede ven aquí a este pleno a insultar, é o que ven facer, non? Digo eu. Ben, dito isto, eu creo, bueno, aquí cada un ao final se retrata e a xente terá a capacidade para decidir que considera que é o máis aceitado para os seus intereses. Pois o dito, as axudas da luz son as mesmas axudas que ano tras ano se viñan aprobando e este ano, vendo que o ano pasado o pleno votou en contra, certo é que estábamos no mes de agosto, o pleno votou en contra, apróbanse por decreto e vamos a seguir sacándoas, mentras nós esteñamos aquí no equipo de goberno, sacaremos as axudas de estudiantes e as axudas da luz. E respecto a Eugenia, bueno, co recoñecemento extrajudicial de crédito e tal, é que non teño nada que decir, Eugenia. O recoñecemento vamos a traer no próximo pleno. Si vota a favor, vota a favor. Si vota en contra, vota en contra. Os empresarios, creo que xa teñen falado con vostede, porque falaron conmigo,
eu creo que no seu momento falei con vostede porque querían falar con vostede e vostede nesos 4 plenos onde se levou o recoñecemento extrajudicial de crédito a pleno sempre votaron en contra. E eu creo que hai maneiras de facer oposición e pode facer moita oposición porque nós nos equivocamos e facemos cousas mal e que a mellor moita xente non lle gusta, pero é o criterio que ten o equipo de goberno, sin entrar en este tipo de cuestións, porque o recoñecemento extrajudicial de crédito, os autónomos, os particulares, porque hai particulares que teñen feitos traballos para o Concello, non teñen dereito a que o Concello lles bloquee o pago das facturas, porque non podemos pagar esas facturas, cando o Concello ten diñeiro, vamos a ver, ten un compañeiro sentado con vostede, Damián, non ten luz pública, porque hai unha empresa aquí que ten pendiente de cobrar unha factura de 200 euros. Non botes a culpa ao que non é. E non dá. Non botes tú lavas a cara con outras excusas. Non, é que é así. É que é así. Non digas que é culpa de que non cobrar esa empresa, porque non é certo. É unha das empresas coa que falei. Entonces non contes mentiras. Ben, Feni Energía. Ese é o comentario que nos fixeron a nós cando falamos de darlle de alta a luz, varios puntos de luz no Concello de Muras que están pendientes de dar de alta. Creo que che deixei falar. Ben, vos podrá gustar, non vos podrá gustar, pero esa é a realidade. Cando se faga a liquidación a partir do 11 de marzo, se van a traer estas facturas a pleno. E, bueno, se aprobarán e o Concello, o equipo de goberno, vai estar na mesma situación, na mesma posición que estábamos nos distintos plenos que fomos falando. Votar a favor do pago de facturas. Pero, eso sí, os intereses e os custes procesais, que xa os temos, eso se lle vai exixir a vostede. Bueno, veremos. Ben, e con isto damos por rematado este pleno. Grazas e boa noite.